buenos días. Estamos a martes 28, vamos a emitir unha clase en directo de Pilates, como vai ser habitual, está sendo esta semana, de lunes a viernes, de 11 a 12 da mañá, Pilates. E recordarvos tamén que, polas tardes, de 5 a 6, hai aeróbica, vale? A semana que ven, xa miraremos se creo que vamos a alternar horarios ou non, vamos a ver como... Pero bueno, sempre tendes a posibilidad de que, se non facedes a clase en directo, tendele aí colgada para consultala, para facela, para seleccionar a parte que vos interese, para avanzar a parte que non vos interese. Bueno, hai un pouco de todo para todos os públicos, vale? Buscade a parte da clase en función das vosas necesidades, das vosas limitacións, das vosas enfermedades, das vosas lesións, o que sea, e eliminar outra parte que non vos vaya ben, por problemas de muñecas, de ombros, de espalda, de rodillas, vale? É unha clase, máis ou menos, que estamos facendo sempre. Intentamos variar todas as posturas posibles, pero somos conscientes de que para algunhas persoas non lle vai ben. Non todas lle vai ben. Por lo tanto, cada persona que sea consciente de que ejercicio lle está sentando mal en algún problema que ten, e que espere, e que continue co seguinte ejercicio, vale? Vamos a empezar cos ejercicios de respiración. En este sí que todo mundo os pode facer. Vamos a corregir postura, vamos a alinear os pés, separados a anchura dos ombros, pernas estiradas, espaldiña recta, metemos o tronco recto, vale? Se acaso, de momento, un peliño a barrigiña para dentro, xa miraremos despois como vamos a activar toda a musculatura. Os ombros abaixo, sueltos e abaixo, pero si un poquinho retrasados, co peito abajo aberto, cas mans a altura dos muslos, e por último o cuello estirado, pero non como teño para diante, vale? Largo un peliño para atrás, como se estirara permanentemente del, e miramos de frente, vale? Simplemente, e vamos a empezar cos ejercicios de respiración, que os podemos facer, repito, sentados, andando, conducindo, como na vosa tarea habitual que facedes, vale? Normalmente. Pois nada, simplemente vamos a coller aire polo nariz, hinchamos ben o peito e soltamos aire despaciño pola boca, canalizando o aire, soltando non de repente, vale? Que nos leve tempo soltalo, porque collemos aire, hinchamos ben o peito, ese tempo que nos leva a soltar é o tempo que nos vai dar para facer o exercicio que nos toque. E como os exercicios son lentos, volvemos a coller aire e soltamos despaciño pola boca. Pois temos, os exercicios son lentos, temos que facelo, soltar o aire despaciño para que nos dé tempo, vale? Pois collemos aire, corregimos postura de pés, rodillas, espalda, ombros, brazos e cuello, e soltamos o aire despaciño pola boca. Vale, collemos aire e soltamos o aire despaciño pola boca. Sacamos un poquinho a boca, para que non nos salga de repente, vale? Soltamos. Volvemos coller aire e soltámoslo despaciño, simplemente, vale? Eso sí, hinchamos ben o peito, abrimos ben esas costillas, metemos a barrigiña un peliño para dentro para non facer respiración abdominal, vale? Non barriga para fora, senón o aire que suba hacia arriba, abrir ben esas costillas. E ao soltar, xa o descenderemos para baixo despois, porque a medida que descende o aire temos que facer unha contracción muscular, vale? Pero vamos ver agora. Collemos aire e soltamos despaciño, non facer moi respiracións moi forzadas, vale? Que o aire entre salga fluido. Vale? Non só coller aire polo nariz e soltar pola boca, tamén hai que facer, cada vez que soltamos aire, unha serie de contraccións musculares na barrigiña, no noso cinturón abdominal imaginario, pero vamos por partes. Veña, de momento solamente vamos coller aire polo nariz e antes de soltar apretamos ligeiramente o ombligo a espalda. Mantemos o ombligo para dentro, a barrigiña para dentro e soltamos o aire despaciño ca barrigiña algo apretada, Pero, cando collamos aire de novo polo nariz, relajamos a musculatura, vale?
soltar a barrigiña para dentro, mantemos apretada e soltamos o aire despacito. Relajamos a musculatura sempre para coller aire polo nariz. Abrimos ben, metemos a barriga para dentro, apretamos, mantémola apretada e soltamos o aire despacito. Non a relajamos hasta de novo que volvamos a coller aire. Relajamos ahora para coller aire cada persona ao seu ritmo, vale? Ten a súa capacidade de respiración. Apretamos e soltamos o aire despacito. Ca barriga para dentro, acordarse. Repetímolo 2 veces máis, collemos aire, metemos a barriga para dentro e soltamos o aire despacito. Última, relajamos, collemos aire, corrigide postura, apretade, ombligo e soltade aire despacito ca barrigiña para dentro, vale? Olvidámonos de meter a barriga para dentro, vamos a activar outra musculatura, vale? Como activamos o transverso abdominal simulando que estamos no baño facendo unha ligeira forza, empujamos. Pois cando pasemos, probamos, empujamos, hai algo que se activa aí, vale? Un pouco lateral, profundo, que recubre un pouco a parte interna do noso abdomen, vale? Pois, vamos de novo a coller aire, non activamos, relajamos, empujamos, mantemos como estuvermos ligeiramente facendo unha forza no baño e soltamos o aire despacito, como anterior, como antes, para relajar esa musculatura. De novo, coller aire, abrir ben esas costillas, manter tenso, apretado e soltamos o aire despacito e non relajamos a musculatura hasta que de novo volvamos a coller aire, vale? Relajamos, collemos aire de novo, mantemos tenso, apretado, simulando que estamos no baño facendo unha ligeira forza, activamos esa musculatura e soltamos o aire despacito, recordando que temos que corregir a postura de pé, rodillas, espalda, barriga, brazos, ombros e por último cuello, vale? Relajamos de novo para coller aire e empujamos como se estuviéramos no baño. Repito, mantemos, de unha maneira de explicar para que todo o mundo entenda, e soltamos o aire despacito. E desta maneira, repetimos 2 veces máis. Non só estamos traballando a respiración, a capacidade de respirar, os músculos que influyen na respiración, sino tamén xa empezamos a traballar a musculatura da barriga, vale? Empujamos e saltamos, que é que se vai a encargar. Relajamos de novo, collemos aire, mantemos apretado e soltamos, é que se vai a encargar de guardar a nosa postura, de transferir todo o movimento desde a nosa barriga, que temos que tela ben fuerte, ben estable, ben apoiada esa espalda, a barriguinha ben tensa, hacia os demás ejercicios que nos vayan a tocar, vale? Vale, pois xa temos 2 musculaturas que temos que activar cada vez que facamos o ejercicio. E agora vamos que a terceira, vale? Vamos coller aire, igual como sempre, pero cortamos a janadeira ao baño, contraendo o suelo pélvico, apretando algo glúteo, sacamos aí esa musculatura baixa profunda, vale? E soltamos o aire despacillo, pola boca, sin relajar a musculatura. Ahora sí que relajamos de novo para coller aire, contraemos, apretamos glúteos, mantemos tenso e fuerte aí esa musculatura e soltamos o aire despacillo pola boca, vale? Corrigindo posturas, porque vamos a traballar con posturas alineadas. Relajamos, collemos aire, abrimos ben esas costillas, cortamos a janadeira ao baño, apretamos fuerte, mantemos tenso e soltamos o aire despacillo, descendemos o aire dos pulmóns hacia a nosa barriga que a temos contraída, vale? Aí. Relajamos de novo, collemos aire, importante este ejercicio. Cortamos a jana, apretamos, mantemos tenso e soltamos o aire despacito. Vale? E repetímolo 2 veces máis. Relajamos, collemos aire, contraemos, apretamos, cerramos algo, contraemos algo glúteos, cerramos aí esa masa muscular e soltamos, vale? E repetimos a última. Relajamos, collemos aire de novo,
activar a musculatura en pilates da hora hasta o final da clase en 3 partes. E agora é o importante, todo ao mesmo tempo, vale? Collemos aire, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben o peito e metemos a barrigiña, además dos, empujamos, además contraemos o pélvico e glúteos e con todo ben apretado soltamos aire despacito, vale? Relajamos todo en bloque, collemos aire, hinchamos ben o peito, apretamos todo fuerte e empezamos a soltar con todo ben contraído, non acordarse que non relajamos hasta que de novo coller aire por os nariz, vale? Relajamos en bloque, collemos aire, activamos en bloque, conjuntamente, todo ao mesmo tempo, vale? E soltamos. Aire despacio, pola boca. Relajamos todo, acordarse que este tipo de respiración por la nariz, contrayendo todo esto, podese combinar facendo senderismo, andando, sentados, no traballo, vale? Podemos repetir varias veces ao día. Relajamos, collemos aire, non facelo sempre, para que nos acordemos, pois unhas cuantas. Apretamos todo e soltamos. Aire despacito. Vale? Pois este tipo de forma de soltar aire, de contraer a musculatura, é a que vamos a manter ahora hasta o final de clase. Vale? Corregimos e empezamos con movimiento. Combinamos respiración con movimiento que nos toque. Vamos a empezar cos ombros, vale? Cantar un poquinho os ombros. Corregimos postura, barrigiña, espalda, hombros, brazos, cuello ben dereito, pés alineados, vale? Brazos adiante, peito aberto, barrigiña apretada, cuello estirado, ben dereitiños, vale? Collemos aire, hombros adiante, metemos algo de chepa, sempre brazos estirados, apretamos todo fuerte e ao soltar despacillo, veñen os ombros atrás, un pouquinho, vale? Que haxe un pouquinho de conexión entre as escápulas, entre os osos que quedan detrás da espalda, vale? Collemos aire, adelantamos, apretamos toda fuerte a barriga e soltamos aire despacillo. Barrigiña, peito, hombros, el cuello estirado, vale? Aí dereito. Collemos aire, deixamos os ombros adiante, apretamos todo fuerte e soltamos a barrigiña, peito, el cuello ben estirado. Collemos aire, adelantamos ombros, apretamos, soltamos, permanentemente temos a sensación de que nos tiran polo cuello como simulando que estamos colgando dun cordel imaginario do teito hacia a nosa base, apretamos, soltamos, vale? Esa é a sensación que temos que ter, facémoslo dúas veces máis ejercicio, collemos aire, hombros adiante, apretamos, barrigiña ao peito, sobre o pélvico, cuello estirado, miramos de frente, facémoslo a última, apretamos, soltamos, descansamos o brazo, vale? Corregimos postura de novo e cuello. Collemos aire, subimos brazos, ben arriba, apretamos toda a musculatura, giramos, brazos, palmas que miran os nosos muslos, peito aberto, cuello estirado e acordarse que temos a barrigiña, todas as partes que practicamos anteriormente, ben contraídas. Para relajar toda a musculatura de novo e coller aire sobre brazos, apretar todo, girar ombros algo atrás, peito algo aberto, sin erguer a espalda, para que temos ben contraída a musculatura, cuello ben estirado, que a nosa propia forza, chegamos con as mans ao muslo, acabamos de soltar todo o aire. Collemos aire, subimos brazos, a medida que subimos vamos collendo aire, chegamos con as mans arriba, acabamos de coller todo o aire, apretamos todo fuerte, giramos palmas, abrimos, estiramos cuello e soltamos. Vamos de novo a coller aire, ben arriba, palmas que se miran, brazos a altura dos meus ombros, dos vosos ombros, abrimos, brazos ben estirados, peito aberto, cuello ben estirado, repetímolo, dúas máis, veña, subimos, brazos, apretamos, soltamos, estiramos ben o cuello para atrás e facemos a última, collemos aire, apretamos, giramos palmas, abrimos, peito, estiramos, cuello e soltamos. Volvemos a coller aire, subimos brazos, pero non repetimos o de antes, simplemente abrimos palmas,
vale? Con todo ben contraído, peito aberto, cuello estirado, simplemente vamos a coller aire e traer os dediños das mans a tocar os nosos ombros, apretar toda a musculatura, soltamos peito aberto, foi importante, cuello ben estirado, que a musculatura da barriguinha ben contraída, cando soltemos aire, acordarse, collemos aire, pés alineados, apretamos todo, soltamos, veña que se nos pesan os brazos, 2, collemos, contraemos, soltamos despaciño, vale? Collemos, apretamos, peito aberto, barriguinha, cuello ben largo, soltamos, collemos e repetímoslo 2 máis, apretamos todo, soltamos e repetimos a última, collemos, apretamos, soltamos e descansamos brazos, ombros, vale? Vamos agora un pouquinho cas pernas, corregimos postura, barriga, brazos, peito, ombros e cuello, e pés dereitos, nin que se cerren, nin abertos como a... Vale? E desde aí collemos aire, muslos apretados e ao soltar apretamos todo, espalda recta, vamos hacia atrás, brazo adiante, peito aberto, cuello estirado, espalda recta, baixamos un pouquinho, levando a pelvis hacia atrás como se quixéramos tocar con algo aí atrás, vale? E ao soltar aire, collemos aire, perdón, e subimos. E ao soltar apretamos, vamos atrás, peito, sentamos un poquinho máis que antes, collemos aire, relajamos todo, apretamos toda a musculatura, apretamos muslos que traballan ao baixar, collemos aire e ao subir tamén, contraemos todo fuerte e ao soltar, brazos estirados, peito aberto, non apuntar brazos ao suelo, nin cabeza, nin tiramos, vale? Collemos, apretamos, soltamos, nin a rodilla que se nos adelante moito, vale? Para eso, dámoslle ben esa pelvis hacia atrás, ben retrasada e a espaldilla recta, vale? Collemos, barriguilla, ombros, brazos e cuello. E ao soltar apretamos, aí. Collemos e facémoslo 2 veces máis. Una, vale, barriguilla, ben atrás. Collemos, última e última. Vale. Seguimos na mesma postura de pé, facemos 2 exercicios e cambiamos porque vamos a seguir co muslo e co glúteo, vale? Ben atrás, alineamos, separamos os pés, apuntan na mesma dirección e unha vez que teño un paso grande atrás, ca planta, co pé de diante apoiado en toda a planta, pero atrás, ca parte delantera do pé solo, vale? Que facemos? Pois metemos a espaldilla recta. Primeiro, a un pouquinho a barriguinha apretada. Peito aberto e cuidado. Vamos a baixar ca rodilla ao suelo, pero non ca rodilla diante, nin arqueando a pelvis hacia diante, nin arqueando a espalda, digo, vale? Temos que, ao baixar, apretar un pouquinho a barriguinha, manter a espaldilla estable e baixar recto hacia baixo, vale? Simplemente, mantendo o control da nosa pelvis, vale? Pois ben, e unha vez que temos espalda, brazos, barriguinha, ombros e cuello, collemos aire e ao soltar, aí abaixo, vale? Aí un pouquinho, non fai falta chegar a rodillo suelo, vale? Solamente collemos aire, apretamos toda a musculatura e ao soltar, 2. Collemos aire e ao soltar, 3. Collemos e ao soltar, mentre baixamos, podemos abrir brazos, 4. Collemos, apretamos e ao soltar, 5. 2 máis, apretamos, 6, cuello ben estirado, última, contraeremos y 7, ¿vale? Si queréis combinar con a banda elástica, a medida que baixamos, podemos estirar, ¿vale? Pois veñan, cambiamos, paso atrás, por o outro lado, corregemos postura da barriguinha, a nosa pelvis estable, espalda, hombros, cuello, pasos grandes
apuntando na mesma dirección, repito, importante sobre todo a perna atrás e brazos. Collemos aire e ao soltar, unha, collemos, apretamos, soltamos, collo ben estirado, dos, apretamos, vale, tres, apretamos, collo ben estirado, cuatro, e vamos, cinco, dos más, seis, última, apreto, y siete, collo e descanso. Vamos, seguimos con pernas un poquinho. Concentrámonos ahora na parte posterior do muslo, vale? Na parte de atrás, entre a rodilla e o glúteo. Vale, doblamos un poquinho as rodillas, agora temos a espaldilla recta e baixámola en bloque, como se fuéramos robots, vale? Despois, a última vértebra a vértebra, vale? Para relajar un poquinho, pero ahora en bloque. Veña, collo aire e solto. Peito aberto, collo estirado, rodillas algo dobladas, non moito, senón baixo moito a pelvis, vale? Algo dobladas, brazos que apuntan ao suelo, collo estirado, e desde aí de novo volvo a coller aire abaixo, apreto fuerte, e ao soltar, arriba, subo en bloque, elevo as mans, se teño os ombros ben colocados, á altura das miñas caderas e muslos, vale? Veña, collo aire e ao soltar, a medida que pongo o tronco hacia adiante, xa os brazos me colgan, aí outro pouquinho. E desde aí volvo a coller aire, apreto, e solto os brasillos sueltos, aí. Collo, muslos apretados, barriguinha apretada, espalda recta, non baixo vértebra a vértebra, acordarse, e ao soltar, collo aire de novo, perdón, e ao soltar, aí. Podo facer con algo de peso nos brazos para aumentar a resistencia e a tensión na miña parte de atrás da rodilla, vale? Pero creo que é suficiente con o seu propio peso. Apretamos e soltamos glúteos, aí. Collo estirado, peito aberto. Importante é non baixar a espalda redondeada, vale? Así non, Vale, temos que corregir a postura, peito aberto, collo estirado, vale? E ao soltar, aí. Repetímola dúas veces máis, collo aire, e vamos, solto, collo aire, apreto, e solto. Veña, última, vamos, peito, barriguinha, el collo ben estirado, unha mesa estable aí, desde aí collo, e solto. Vale, creo que faltaba a última, collo, e solto, e se non creo, facemos igual, vale? E se xa pensastes que era outra última, esperade na arriba, collo aire, apreto, e arriba. Se pensastes, foi porque eu dixo, vale? Estiramos pernas, e desde aí, corrijo postura, pés, barriguinha, brazos, ombros, cuello dereitiños, vale? Tratamos de facer exercicios con a postura máis recta e máis estable posible. O que nos importa aquí é corregir a postura. Para que? Para evitar posibles lesións no paso da vida diaria. Pois se tendemos a ter os ombros adiante, pois teremos problemas de ombros, de cuello, vale? Pois se nos metemos dereitiños, así evitaremos moitos problemas. E se ademais de meternos alineados ca postura correcta, traballamos en base ejercicios en base a esa postura, pois mellor. E se activamos a respiración que nos toca, activando tamén o suelo pélvico e todo o corsé, pois mellor que mellor. Todo o mellor imposible, pero intentamos facelo, vale? Ahora relajamos un poquinho a espalda. Collemos aire, apretamos a barriguinha, baixamos cuello, ombros, podemos doblar un poquinho as rodillas e temos molestias na parte de baixo da espalda. Ou lesiones. Aí, ou na parte media. E desde aí collo aire, apreto a barriguinha e agora sí que subo vértebra a vértebra. Quitando a tensión, vale? Articulando toda a miña espalda. E aquí non contraio sobre o pélvico, simplemente meto a espalda dentro, Apreto para dentro e baixo o cuello, ombros, miro o ombligo, barbilla, o esternón, miro o ombligo, brazos, ombros, cuello sueltos, quito tensión da espalda. E baixo.
volvo a coller aire, apreto a barriguilla, e subo vértebra a vértebra, sentindo como cada parte da miña espalda se coloca de abaixo a arriba, entre comillas, se descoloca de arriba a abaixo, flexionando ben, vale? Abaixo, suelto, ombros, brazos e cuello. E desde aí collo, apreto moi forte a barriguilla e veño quitando a tensión toda. Xa vedes que é unha actividade donde non fai falta ter moita soltados, moita experiencia, ni moito, vale? Con estar un pouco atento é moi fácil de facer, pero iso non quita de que hai que facer o mellor non moito, pero ben, collemos aire, apretamos a barriguinha, hai que facer caso, cuello, hombros, relajamos, de arriba abaixo, pero os días algo doblada, repito, quitamos tensión e baixamos, e desde aí volvemos a coller aire, apretamos fuerte a barriguinha e subimos. Veña, e repetímolo 2 veces máis, collemos aire, apretamos, cuello, hombros, vamos abaixo. Veña, quitamos a tensión, deixamos, por parte de paso relajamos tamén, vale? Apretamos e subimos. Dixemos que facemos a última, pois veña, facendo, collemos aire, apretamos a barriguinha, baixamos cuello, hombros e abaixo. E desde aí collemos, apretamos e subimos, quitamos a tensión da nosa espalda, vale? Acabamos o bloque de estar de pé. Vamos agora a cuadrupedia aquí, muñecas, se temos problemas ou nos doyen, paramos, en cada ejercicio, paramos a descansadas. Eu o mellor sigo, pero vos ide facendo o corpo, ide facendo caso vos o corpo, Veña, aí estamos, vale? Brazos separados, corrijo como siempre, as mans á altura dos ombros, brazos estirados, un poquinho separados, xusto repito, debaixo dos meus ombros, as palmas que non teñan adiante, nin atrás, nin abertas, nin separadas, xusto debaixo, que son as miñas columnas que me aguantan, vale? Rodillas separadas, a anchura das miñas mans, e pés separados tamén a miña anchura das miñas rodillas. E agora só me falta colocar a espalda, vale? Non meto nin chepa, nin arqueo a espalda, vale? Corrijo un poquinho a pelvis, nunha postura intermedia, que me manteña a espaldiña baixa recta, e agora quito a chepa, abrindo algo o peito cos brazos ben estirados, vale? Con mans firmes, hundindo algo o peito, levando os escápulos un poquinho arriba, vale? E por último o cuello, vale? Manteño o largo, alineado ca miña espalda e miro de frente as miñas mans, no punto medio das miñas mans. Aí estou máis ou menos ben alineado. E desde aí collo o aire, apreto moi forte a barriga para dentro e veño, perna fuerte atrás, apreto, brazo contrario adiante, altura, espalda alineada, con brazos adiante e con pernas atrás e cuello, vale? Collo aire, deixamos, e ao soltar, a outra, perna fuerte, tensa, ben estirada, brazo adiante, alineado toda a miña espalda, brazos, cuello, e perna, vale? Que non baixe a perna, se podemos, nin que suba de más, vale? Ben adiante. Como se quixéramos tocar algo aí adiante e que a perna algo aí atrás, vale? Pero mantémola tensa fuerte, Veña, collemos aire e aguantamos un poquinho na parte máis alta. E ao soltar, vamos, aí. Collo, preto, e ao soltar, barriguinha para dentro, vale? Aquí non contrario sobre o pélvico, sobre todas as posturas que están un pouco abaixo, con meter o ombligo a espalda é o suficiente para manter o control da espalda, esa barriga, esa forza da barriga, Veña, forza da barriga como me dá estabilidade á miña espalda, e me protege, a protege. Vamos. Preto, vamos. Collo aire e ao soltar. Preto e solto.
repito 2 veces más. Una por un lado, collo aire e outra polo outro. Veña, se con esa postura aproveito para traballar un poquinho glúteos, xa que estamos, estiro perna, vale? Pero desde esa postura, sin baixar o muslo, dobro un poquinho a rodilla, simplemente. Esa postura de principio, vale? Intento tela aí, porque desde aí vou coller aire, a barriguinha moi forte para dentro, e ao soltar, arriba un poquinho, tenso a parte aí do glúteo fuera. Collo aire, baixo un peliño, casi nada a postura de antes, e ao soltar, 2, mantéñome, apreto o cuarto glúteo. Collo aire, apreto, 3, aguanto, collo, apreto, 4, 2 más, e vamos, 5, última, e 6, descanso. Bom, ca outra perna. Primeiro estiro, alineo, ben, vale, braços, barriguinha, cuello, doblo rodilla, e desde aí empezo a coller aire e a soltar, un peliño arriba, manteño apretado e aguanto. Baixo un casi nada, e ao soltar, 2, glúteos, centro forza no meu glúteo, e vamos, 3, vale, e vamos, 4, 2 más, 5, última, e 6, descanso. Veña, faco a última, que xa me poden molestar as muñecas, bon de rodillas e volvo, apoio punterías. Bon coller aire e ao soltar, levantar as miñas dúas rodillas ao mesmo tempo, este pouquinho, 5 centímetros máis, ou menos solamente do suelo, pero con eso, ao levantar as rodillas, levanto o meu peso todo do meu propio corpo, vale? Collo aire, correcto a postura, e ao soltar, cargo moita forza na barriga e despejo. En bloque, peito aberto, barriguinha apretada, cuello estirado, collo aire, baixo, e ao soltar apreto, arriba 2, collo, apreto, e ao soltar, repito, se me doi as muñecas, descanso un poquinho, volvo, se o dolor non me para, non o fago, se me vai a máis, non me fago. Apreto, e vamos, 3, apreto, subo en bloque, peito aberto, barriguinha apretada, cuello ben estirado, aguanto, 2 más, última, apreto, aí está. Vale, acabei, descanso un poquinho sen brazos e subo, vale? Meto espalda reta, barriguinha, vou ir hacia atrás, sentarme, inclinarme, perdón, deixarme caer un poquinho hacia atrás e subir. Pero ao ir hacia atrás teño que subir en bloque, baixar en bloque, non podo baixar, meter o cu para atrás, doblar bañas, non podo doblar a cadera, non podo facer isto, vale? Temos que baixar aí en bloque, vale? Adelanto brazos, abro peito, apreto barriga, collo aire, deixo-me vir hacia atrás, apreto toda a musculatura, muslos e ao soltar, solto. 1, collo aire, apreto e ao soltar, 2. E vamos, apreto, 3. Acordarse de activar toda a musculatura da miña barriguinha, apreto, 4. 2 más, apreto, estiro ben o cuello, 5, última, apreto, e 6. Bom abaixo. E desde aí, collo aire, e ao soltar, giro sobre un lado, pivoto sobre a miña rodilla, abro unha perna hacia fora, e estiro a perna contraria, vale? Por un lado, colchoneta, desde aí, aí. Que non me cae o cuello, aguanto un poquinho, vale? Collo aire, e ao soltar, giro palmas, lá baixo un poquinho ese brazo, vale? Collo aire, subo o brazo e palma de frente. E agora perna, collo aire e ao soltar,
despego un pouquinho a perna do suelo apretando ben ese muslo, vale? Collo aire e baixo perna. Pero ahora combino as dúas, perna, brazo, collo aire e ao soltar, peito aberto, vale? Collo que non me caia, relajo, collo aire e ao soltar. 2, e vamos, 3, e vamos, 4, e vamos, 5, última, e 6. Collo e vou a cuadrupede. E desde aí collo aire e cambio polo outro lado. Vale? E repito, ahora xa non fago por partes, xa fago todo, vale? Xa sabemos facelo. Collo aire e ao soltar, perna e brazo, una, collo aire e vamos, 2, apreto musculatura, abro algo o peito que non me caia o cuello, tenso o músculo da perna, 3, apreto, 4, 2 más, apreto, 5, última, e 6. Collo aire e ao soltar, al medio. Vale? E desde aí apoio os dedillos dos pés, collo aire e cando me toque soltar apreto ben a barriguinha, arriba. Esa pelvis ben alta, pasos adiante, tacones un poquinho cerca do suelo, brazos adiante, peito aberto, collo estirado, vale? Aí arriba ben alta. Porque collo aire e ao soltar, perna arriba. Empeño estirado. Collo baixo perna, solto aire, a outra perna muslo apretado, 2, collo, ven arriba, peito aberto, barriguinha, collo estirado, e ao soltar, 3, aguanto, e vamos, 4, e vamos, 2 más, una por un lado, última, por el otro. Vale, baixo unha rodillinha e a outra. Cuadrupede. Collo aire e ao soltar, ai, checo. Volvo a coller aire e ao soltar, arqueo a espalda, levo os osiños da miña cadera, da miña pelvis hacia abaixo, hacia adiante, peito aberto, arqueo a espalda e arriba un poquinho, vale? Corrijo postura, collo aire e ahora primeiro baixo o cuello, miro o ombligo, levanto a parte dos ombros, meto chepa e meto a pelvis, os osos hacia atrás, meña, e aí arriba. Unha chepa alta. Volvo a coller e ao soltar, ai, vou movendo vértebra a vértebra a miña espalda e a miña pelvis tamén se move agora, máis o meu cuello, vale? Collo aire e baixo o cuello, ombros, pelvis, meto chepa alta, volvo a coller e ao soltar, arqueo, abro e arriba, vale? Non me deixo caer para diante, nin para atrás, vale? Manteño aí. E desde aí collo e ao soltar, chepa. E ao soltar, vale? E vamos. Collo aire e meto. E ao soltar, volvo a ir aire, cando volvo a soltar, quito, vale? Repito 2 veces máis, importante este ejercicio,
Son todos, pero algúns que se repiten en todas as clases son obligatorios e recomendables e así se fan. E quito. E vamos. Creo que era a última. Vale, entón aí e descanso. Aproveito para descansar un poquinho. Adelanto. Abro o peito, estiro o cuello, séntome ben, os dedillos ben adiante, brazos ben estirados, peito aberto, cuello estirado, orellas á altura dos meus brazos e aguanto. Un pouquiño, estiro a espalda, relájome un pouco e, sobre todo, descanso. 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Vale, e desde aí collo aire e ao soltar perna non vou facer planchas, porque xa teño moita caca nos deixamos para mañá, pero simplemente sí que cambio de postura, feixendo forza e baixando, vale? Aí. Veña, estiro, apoio ben a pelvis, adelanto ben os meus brazos, palmas ao suelo, peito aberto, cuello ben estirado e frente apoiada. E desde aí collo aire e ao soltar, importante este exercicio tamén, despejo, perna e o brazo un pouquiño, mantéñome e aguanto. Baixo perna e o brazo collendo aire e ao soltar, out. 2. Non doblo rodillas, nin levanto moito, só un pouquinho, vale? E ao soltar, aguanto un pouquinho, palma que mira ao suelo. Se me molesta a parte de atrás do cuello, busco un apoio, unha altura para apoiar a miña frente, vale? E vamos. E vamos. Apoio a pelvis, apreto a barriga, abro o peito, estiro ben os brazos, estiro ben o cuello, estiro ben as pernas e a outra. E vamos. Acordarse, apoio ben a pelvis, apreto ben a barriga, quedo apoiado na zona pélvica, na parte baixa das costillas e na miña frente, Collo aire, baixo perna e brazo, e solto aire, subo perna e brazo contrario, alterno un lado máis noutro, e mantéllome, aguanto un pouquinho mentre solto aire, vale? Aí. Veña, e repito 2 veces máis. Unha por un lado, última por outro. Vale, trae as mans por fora, por debaixo dos meus ombros, codos levantados, vale? Arqueo un pouquinho a espalda para subir, poño un antebrazo, poño outro, meto o codo debaixo do meu ombro, nin aberto, nin cerrado, nin adiante, nin atrás, vale? Apoio os dediños dos meus pés, estiro pernas, apreto glúteos, apreto pernas, apreto barriga, collo aire e ao soltar despéjome un pouquinho. Aí apreto fuerte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, barriguilla ben apretada, suelo pélvico ben contraído, 7, 8, 9, 10, 11, se me doi a espalda porque a barriga xa non aguanta máis o meu peso, paro, 5 máis, 1, 2, 3, 4 e 5. Descanso. Vale, vou ao seu lado. Métome sobre un lado. O meu brazo a altura do meu ombro, se non teño problemas de ombro, vale? Intento levalo. Espaldiña ben dereitiña. Man diante do peito, cuello estirado e apoio a miña orella.
porque desde aí collo aire, apreto fuerte esa perna e ao soltar aire suba lentamente, ben apretada e non moi alta, vale? Relajo para baixar, non moi alta, que me marcha a pelvis, descolóquese, e non quero facer un movimento estable, con todo ben contraído, vale? E ben alineado, vale? Que non me marcha a postura. E vamos, peito aberto, collo estirado, 3, eso sí, moi apretada, pero relajo ou baixar, acordarse de contraer toda a musculatura, de elevar os ombros algo atrás, aunque esteamos de medio lado boca arriba, sempre en unha postura alineada de espalda, de hombros, de cuello, vale? Ben, en el siguiente, quedo arriba, aí, porque desde aí vou coller aire e vou mover ben esa perna hacia adiante, facendo un círculo hacia adiante, hacia abaixo, non apoio, hacia atrás e hacia arriba. Collo aire e vou agora hacia atrás, apreto e vou hacia atrás, hacia abaixo, non vou a trompicóns, fago un movimento constante e non moi rápido, vale? Repito 2 veces máis, collo aire, xa me cansa moito, e vamos, unha, e vamos, vale, descanso. Incorpórome e cruzo unha perna por diante da outra, vale? Ben alineado, apoio o meu antebrazo firme, o meu codo debaixo do meu ombro, se non teño problemas de ombros, nin de codos, vale? E teño forza, e ganas, preto forte a barriga, e subo, vale? Subo ben, brazo. Collo aire, miro un poquinho hacia atrás, vai o brazo por debaixo do meu tronco e ao soltar, unha. Collo aire, preto, 2. Que non me caiga o cuello, acórdome, apreto, 3. E vamos. 4, 2 máis. 5, última. E 6, descanso. Métome de novo boca abaixo. Apoio ben esa pelvis, estiro en peines, as mans por fora da miña colchoneta, apoio antebrazos. En este ejercicio non levanto codos, ben apoyados, a altura da miña cara, nin adiante nin abaixo. Aí. Apoio ben a pelvis, apreto a barriguinha, estiro ben o cuello para atrás e baixo frente, espalda ao mesmo tempo. E desde aí collo aire e ao soltar apoio pelvis, apreto a barriga, subo a espalda e que a miña propia forza estiro o cuello, pero non como teño ahora por diante, non, por trás, como se me tirara en dedo, vale? Aí. Collo aire, relajo e baixo. E ao soltar, apoio pelvis, apreto a barriga, levanto en bloque e estiro que a miña propia forza o cuello, espalda, abro o peito, vale? 2. Collo aire, relájome. E veña, 3, e vamos, collo apreto a barriga, subo, estiro o collo, 4, e vamos, subo, estiro o collo, 5, non abro pernas, nin xunto, como se estuvera de pé dereito, separados a anchura das miñas caderas ombros, e vamos 2 máis. 1, estiro fuerte o cuello, vamos a última, estiro, cuello, aí. Vale, por primeira siguiente, vou subir, mantéñome, apreto a barriga, manteño o cuello largo, estirado, levanto antebrazos, codos e palmas, collo aire, estiro brazos adiante, palmas abaixo, e ao soltar abro lentamente brazos, sin tocar suelo, cando os teño os brazos a altura dos meus ombros, empezo a doblar codos e busco a postura de principio, vale? Collo aire e ao soltar abro e doblo, manteño o cuello largo, 2 e vamos, 3, 2 máis, non subo moito o cuello, 4, non arqueo moito a espalda, apreto moi forte a barriga, última, e descanso e en bloque todo. Vale? E agora vámonos a meter
polo outro lado, vale? Estamos boca abaixo tirados e metémonos polo outro lado. O mismo, estiramos a man, vale? Estirámonos ben, estiramos o cuello, apoyamos a orella, hombros algo atrás, barrigiña ben para dentro, man, e desde aí collo aire, muslo apretado, subo lentamente, mantéñome aí, vale? Collo aire, relajo esa perna, e ao soltar apreto, musculatura toda a barriga, apreto perna, subo 2, collo, e ao soltar, 3, e vamos, 4, 2 más, 5, collo aire baixo perna e ao soltar arriba, e desde aí arriba collo aire e fago un giro hacia adiante, perna, sin doblar rodillas, hacia abaixo, sin apoyala unha encima de outra, hacia atrás sin retrasala moito e hacia arriba sin levantala moito. E volvo a coller aire, apreto a barrigiña e ao soltar fago o giro no sentido contrario, si pode ser un movimento fluido que non vai a trompicóns. 2, volvo a coller aire, apreto a musculatura, hacia adiante, hacia abaixo, hacia atrás e hacia arriba. 3, e fago a última, collo aire, apreto a barrigiña, xa me cansa moito ese glúteo, cadera, perna, arriba e descanso, vale? Moi ben. Pois nada, vamos agora a meternos boca arriba. Doblo rodillas, pés dereitiños, vou hacia atrás, apoio un pouquinho, pouco a pouco de atrás a adiante, de abaixo a arriba, as miñas vértebras, teño a miña espalda ben apoiada, xa non movo a miña pelvis, porque teño a espalda apoiada, que teño a pelvis en función do meu corpo ben apoiada, ben colocada, perdón, con por atrás, collo estirado, brazos, palmas, vale, aí. Suspendo rodillas, miro o meu ombligo, suspendo o cuello, perdón, miro as miñas rodillas, suspendo rodillas, aí, collo aire, estiro as dúas pernas, apreto, solto aire, 2, 1, traio as rodillas ao peito, collo aire, estiro pernas, parte de abaixo ben apoiada, 2, apreto, 3, apreto, 4, 2 más, apreto, 5, última, apreto e 6. Descanso o cuello. Quedo con as rodillas suspendidas. Collo aire con as dúas hacia un lado, e desde aí no medio lado, solto aire. Estiro as pernas e aguanto. Collo aire, doblo as rodillas, non xunto rodillas nin tobillos, e ao soltar, espalda totalmente apoiadas, a espalda totalmente apoiada, e vamos hacia o outro lado, collo aire, vamos as rodillas hacia o outro lado, levanto unha parte da miña espalda, ombros firmes, brazos firmes, e ao soltar, aquí teño que controlar moi ben, moi forte a barrigiña, e estiro as dúas pernas, non xunto rodillas nin tobillas, apreto moi forte a musculatura tamén de pernas, e manteño. Collo aire, doblo as rodillas, apreto fuerte, e ao soltar, al medio. Vou hacia o outro lado, collo, e ao soltar, estiro, vale? Collo, preto, al medio. Fago unha por cada lado, vale? Collo aire, vou hacia un lado, solto aire, estiro pernas e aguanto. Collo, preto, al medio. Fago a última, brazos firmes, collo estirado, miro hacia arriba. Fago a última, preto, eso. Al medio. Levanto o cuello, brazos atrás, estiro pernas collendo aire, e ao soltar, traio lentamente as rodillas, subo brazos, giro palmas ao peito, as rodillas están flexionadas, en ángulo recto, más, cerca da colchoneta, sin apoiar cerca do suelo, sin apoiar, brazos algo abertos, peito aberto, cuello extendido, si non me doi, si non collo atrás, vale?
collo aire, perdón, estiro pernas, brazos entre la espalda, ven apoyada y al soltar, vamos, 2, collo aire, aprieto, 3, 2 más, 4, última, y 5, descanso, brazos, cuello, baixo unha perna primeiro e despois baixo a outra, vale? Vou estirar unha perna e vou estirar a outra. Collo aire, preto a barriguinha e ao soltar rodilla ao peito, agarro, traio e desde aí collo aire e ao soltar, a tocar a rodilla a frente, vou acercar e a frente tamén a rodilla, vale? E outra perna estirada. Vou hacia atrás collendo aire e ao soltar estiro esa perna. Podo arrastrala. Vamos ca outra, collo aire, apreto a barriguinha, rodilla ao peito, outra perna estirada, agarro, traio ben así a mí, a outra perna estirada. E desde aí collo aire e ao soltar, a levar a frente, a tocar, a acercar a rodilla, acercar a frente. Vou hacia atrás, non estiro a perna, pero si traio a outra. Collo unha rodilla con cada man, vale? Apoio a parte baixa da espalda, daí xa non a movo. Levo ombros ben atrás, peito aberto, aunque esteamos boca arriba, algo aberto, barriguinha apretada, parte baixa da espalda ben apoyada, levanto o cuello, estiro fuerte por atrás como se me tirara e volvo a apoyar. Vale? Traigo as rodillas un poquinho hacia mí, pero sin levantar, sin despejar, sin desfacer la postura. Apreto máis que antes a barriga, abro máis que antes o peito, levo máis que antes os ombros firmes na colchoneta, levanto o cuello, estiro máis que antes un pelino o cuello por atrás, vale? E aí teño a espalda totalmente ben apoyada contra a colchoneta, ben apretada, vale? 1, 2, 3, outra un poquinho máis as rodillas, apretar un poquinho máis a barriga, abrir un poquinho máis o peito, estirar un pelillo máis o cuello. Vale. Vamos a estirar primeiro unha perna e vamos a estirar a outra. Vamos a sentarnos, mover ben esa espalda, estirar ben esa espalda de novo e acabar, vale? Collo aire, brazos atrás e ao soltar apreto moi forte a barriguinha, subo o cuello, brazos, forza, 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 arriba, descanso, cruzo, vale? Séntome ben, esos osillos salientes, aí apoios ben, vale? Busco unha postura cómoda, quito a chepa, tronco adiante, barriguinha apretada, hombros atrás, peito adiante, cuello estirado, por adiante no, por atrás, vale? Tronco adiante, barriguinha apretada, peito aberto, cuello estirado, desde aí collo aire e ao soltar, relajo, me adelanto hombros e baixo. Pero ao coller aire, busco espalda reta, apreto barriga, abro peito, hombros atrás, tronco adiante, cuello como se me tirara del estirado, vale? Solto, redondeo, adelanto hombros, meto chepa, baixo cuello e miro o ombligo, collo aire, apreto barriga, tronco adiante, barriguinha apretada, estiro cuello, espalda e ao soltar, solto, collo aire, barriguinha ao peito, estiro ben o cuello e solto. Vamos tronco, barriguinha ao peito, cuello estirado e solto.
e repito 2 más, veña. Acordarse, barrigiña, tronco, peito, cuello, que mañá volvemos a vernos a mesma hora, de 2 a 2, vale? Última, e tamén que polas tardes tendes outro tipo de actividade totalmente distinta, totalmente opuesta, pero totalmente compatible, poder facer. E na siguiente, collo aire, peito, barrigiña, cuello estirado, barrigiña, estiro o cuello, conto 10, 1, tronco adiante, barrigiña, hombros ben atrás, cuello ben estirado, 3, 4, 5, tronco, barrigiña, hombros, do el último tironcillo, estiro ben esa espalda, corrijo ben esa postura, 8, 9 y 10. Vale, pues aquí vamos a deixar, recordarse que mañana vémonos, veñan de rodillas, cuadrupedia de rodillas, vamos a unha perniña, ben dereitiña, vamos a outra, barrigiña, brazos, hombros, cuello ben dereitiños, que para a vida diaria, para andar diariamente pola calle, temos que andar tamén algo rectos, alineados, vale? Pues vémonos mañana, a mesma hora, vale?